como é o Real Colexio da Nosa Señora da Antiga, tecéronse sen dúbida con multitude de historias persoais, colectivas, alegres ou tristes, cotiás ou sorprendentes. A maior parte destas historias quedan diluídas no tempo, inexorable, que as devora con avidez e das que non quedan, na maioría dos casos, nin o silente testemunho dunhas humildes cinzas. Todas estas experiencias contidas nun estruxo de granito tan inmenso entrelázanse coas historias de quen as viviu, con sentimentos multiformes, con afectos lexítimos, con ópticas tan persoais que non poden sequera ser imaginadas porque dende a nosa atalaya do século XXI miramos cara atrás sospeitando ese mar de vida, esforzos, sentimentos, logros, soños, éxitos e fracasos que pasaron a formar parte da construción do edificio tan reais, tan fortes e tan imprescindibles como son os cimentos, columnas, arcos e bóvedas debuxados nas trazas dos arquitectos que o deseñaron alá por finais do século XVI. Dando vida, encarnando a mirada dun neno de 8 anos ante tanta inmensidade, seguro que nos abrirá un non sei que no corazón que nos obrigará a visitar de novo cada un dos lugares deste colexio do Carballo.